Grazas, señora presidenta. Alégrame ter aquí unha representación do Parlamento da miña nación, do Parlamento da Galiza, co señor Couñago, a señora Ana Pontón, o señor Besteiro, aínda que recoñezo que non me alegra tanto que a causa sexa falar de novo da AP9, porque este é un asunto que hai moito tempo tiña que estar resolto. E máis unha vez, e xa van tres, é debatida neste Congreso unha proposición de lei do Parlamento de Galiza para a transferencia da autoestrada do Atlántico. O dato dá conta da inmensa hipocrisía das forzas estatais do bipartidismo, Partido Popular e Partido Socialista, que votan no Parlamento galego iniciativas do BNG porque saben que a cidadanía galega castigaría políticamente que non o fixesen, mas despois manobran en Madrid para bloquear que esa mesma iniciativa saia adiante. Na última ocasión foi admitida a trámite por amplísima maioría unha proposición de lei similar a esta en febreiro de 2021. A partir de aí, a Mesa demorou a tramitación injustificadamente. O PP dificultouna con numerosas emendas de concreción carentes de sentido porque a lei era clara nas obrigas de cada quen e a concreción correspondería á Comisión Mixta de Transferencias. E, finalmente, o Partido Socialista acabou bloqueando após pretender deturpar o seu contido pasando de transferencia da titularidade a transferencia só da xestión. Un comportamento absolutamente vergoñoso que non ficou aí. No máximo do cinismo, o Partido Popular, responsável, ademais da prórroga de 25 anos da concesión entre 2023 e 2048, chegou a impedir mesmo en dúas ocasións que a proposición de lei do Parlamento de Galiza chegase a ser debatida neste Congreso, bloqueándoa na mesa só a presidencia de Ana Pastor, para mellor sarcasmo, deputada por Pontevedra. E aínda teñen a cara de afirmar, como fixeron recentemente na Galiza, que a demora é culpa do BNG, que non goberna, nin na Galiza nin en Madrid, como si na altura facían vostedes que gobernaban nos dous sitios. Así que, señoras e señores do Partido Popular e do Partido Socialista, chega xa de se burlar do pobo galego de enganar a cidadanía do noso país. Exixímolles non só que voten hoxe a favor, que o farán, claro, senón que colaboren para completar canto antes a tramitación desta lei e poidamos ver tamén o antes posible unha AP9 galega e libre de peaxes. Libre de peaxes, sí, porque, aínda que non sexa o obxectivo desta proposición de lei que se limita á cuestión da transferencia na exposición de motivos fica claro o impacto negativo para o desenvolvemento social e económico da Galiza e mesmo a discriminación que implica para o noso país manter unhas tarifas de pagamento que están en vigor neste momento como consecuencia dunha prórroga dun goberno do Partido Popular do señor Aznar no ano 2000, unha prórroga que nunca se debeu producir, unha prórroga que, ademais, a Unión Europea considera ilegal o non cumprir o criterio de concorrencia competitiva e, por tanto, que debe ser anulada canto antes. Un bocadiño máis tarde, se non se traslada o debate para o día de mañá, debateremos precisamente unha moción do BNG a consecuencia da interpelación realizada ao ministro de Transportes no día 29 de maio que busca xustamente por punto final á concesión da autoestrada do Atlántico o antes posible. Espero que sexa aprobada e atendida polo Goberno porque é de xustiza. Ollen, señoras e señores do Partido Popular e do PSOE, os galegos e galegas séntense estafados por unhas portaxes da máis alta do Estado que castigan os seus petos e a economía do noso país, dificultando a competitividade das empresas galegas situadas no eixo atlántico, onde se concentra a maior parte da poboación e tamén da actividade económica da Galiza. E, ademais, vense discriminado na medida en que as autoestradas de xeración da AP9 ou finalizaron xa a concesión ou están a pique de facelo, pasando a ser libres de peaxe. É hora de pôr punto final a esta estafa e a esta discriminación. Transferir a infraestructura é un primeiro paso na boa dirección, sobre todo ficando claro, como establece a proposición de lei, que o Estado debe asumir todas as obrigas económicas en relación coa concesión e tamén coas actuacións previstas, entre outras razóns porque o Goberno
non rescata a autostrada do Atlántico, como sería lóxico, e é máis que probável, coñecidos os precedentes, que sexa a Unión Europea quen declare a nulidade da concesión. O BNG leva moitos anos reclamando que se acabe dunha vez por todas coa estafa legalizada que implican as portaxes da AP9. Conseguimos arrancar ao Goberno, no acordo de investidura do ano 2020, a bonificación de até 70% para os usuarios e usuarias recorrentes, actualmente en vigor, e que conforme o acordo do ano 2023 habería que aumentar até 75% e aplicar tamén a AP53, outra autostrada con concesión de longa duración de 75 anos, como temos remarcado moitas veces precisamente a Galiza, que ten unha posición periférica no Estado, xeográficamente periférica, políticamente tamén, infelizmente. No Estado español conta con 2 das 3 autostradas de concesión de 75 anos que aínda están en vigor. Claramente injusto e injustificável. Nós, o BNG, como a inmensa maioría do pobo galego, queremos que a AP9 sexa galega e libre de peaxes. Hoxe podemos dar un paso decisivo para lograr o primeiro, e con certeza nos continuaremos traballando para conseguir tamén, e canto antes, que poidamos circular entre Ferrol e Tui sen ter que deixar polo camiño unha viaxe de ida e volta 51 euros se formos nun vehículo lixeiro e nada máis e nada menos que 89 euros se fixermos a viaxe nun vehículo pesado. Un verdadeiro escándalo. Así pois, como dixen, exiximos a PP e PSOE que por unha vez cumpran coa Galiza. É vergoñoso que esta proposición fose aprobada xa 5 veces no Parlamento da Galiza e debatida aquí por terceira vez. Estou convencido que o pobo galego non perdoaría unha nova burla. Esta pode e debe ser, non a última, pode e debe ser a derradeira. Moito obrigado.